Ana Gesta. Vamos, vamos. Vale, vale, madre mía, que Bueno, e que tal? Bueno, hai unha sorpresa para Ana. Quedan 6 minutos de programa. Está perfecto, non? Para sorpresa, non? Que tal o pasache? Que tal o pasache en Land Rover esta temporada? Para min foi unha experiencia tan bonita, pero tan bonita de verdad que o apoio da xente, darlle unha oportunidade aos maiores, de verdad. Eso gustoume foi moito porque nos maravilloso. interesanos moito a xente que ten máis anos, a maior, porque é de quen podemos aprender, evidentemente. Non vamos a aprender dos que teñen menos. Tenemos que aprender dos que viviron máis que nós. Pero tú fixéchenolo moi fácil acercarnos a esa xente maior porque ti, bueno, tes unha sensibilidade especial por unha parte, creo, e por outra parte, bueno, tes o día a día, non? Que traballes con eles, coñécelos, porque a xente maior ao final o que hai que facer é escoitala. Sí, estar con eles, sobre todo estar con eles, non haber unha diferencia por idades aí clasificando de, no, todos somos un. Estar con eles, escoitar. Bueno, Madre mía, a ver, que mimao 6 minutos máis largos da miña vida, Bueno, vamos a saludar a esta persona mayor, pero igual que empezó a temporada, debería acabar, ¿no? ¡Toñito de Poi! ¿Qué tal, Antonio? Bien. ¿Cómo estás? Muy bien, muy bien. ¿Queres te sentar aí ao lado da túa filla? No, estamos ben aquí, non? É como se a parira. E dixen eu ben, na primeira vez que veo ela viña chiti, Sí, aí pideume ela que... Eso debe ser en novembro, eh? Sí, pideume ela que acompañara e mira ti, criamos un monstruo. Estamos... Fuerte. Sí, foi en novembro, non? Foi en novembro a primeira vez que... Pois mira, quería... Eu facíame especial ilusión que viñeras hoxe, bueno, o último día da... Tú viche cando sale na tele ou costa che vela na tele? A min cóstame Sí, ver na tele. A en min serio? cóstame moito, sí. Por qué? Porque ves fallos, claro. Bueno, Tamén. Bueno, no. claro, porque cando queremos moito a alguén, Sí, cando sí, queres moito a alguén, sí, ves os fallos. Eso. A mí o que me gusta é que ela non ten dualidade, é como é, e eso, sabes, non interpreta, ela móstrase, e entonces, bueno, pois me gusta o cariño que desprende e a actitud que ten, e, bueno, é unha maravilla. Gracias a Nai, criou unha ben a Nai. Eu creo que a túa filla, Ana, ten dúas cousas que son increíbles, que é a primeira, que o único consello que eu me atrevo a darlle a miña filla, que xa me parece moito, pero o único que me atrevo a darlle é se ti mesma, se ti. Non intentes ser nin Julia, nin Miriam, nin Goretti, non, se ti. E ela sempre. E pois ten outra cousa que a nós nos fascina, e tú xa saberás máis, como seu pai, que é que vese claramente, nós que a vimos aquí traballar, que ela non é que faiga o que ama, non, ela ama o que fai. Esa é a clave, amar o que faz. Non sempre tes a oportunidade de facer o que queres, pero por menos aprenda a querer o que fagas. Sí, pero ela fai, non? Claro, ela vese fai. claramente que agora, Sí. pois tocoulle estar en Land Rover colaborando e tal, pois ela amou eso. Sí. Non foi buscar ela o que quero amar é aquilo, non, veulle isto e decideu amalo, decideu amar eso que lle veu. Porque é consciente que é unha oportunidade increíble poder mostrarse o traballo que fai cos señores maiores, esa bendición que ten de poder atendelos, e eso é un feedback que ela pois transmite ao público, e bueno, pois sempre que se poda mostrar é unha bendición, a verdade que sí, estou moi contento. Pero quero dicir que é todo grazas tamén a xente que me rodea, cos grandes profesionais, ca miña familia, é todo tamén mérito da xente con que estou rodeada. Profesionales hai moito, pero eu tiña especial interés en que viñera hoxe teu pai tamén por eso, porque
cando a xente ama o que fai, hai que subrayalo. Hai que subrayalo e transmitilo un pouco a nosa obrigación tamén. Transmitir a xente e dicir, mira, hai unha maneira de facelo, que é, esta rapaza veo aquí e o que entra aquí cada día, bueno, que che vou contar, pero entra aquí cada día con alegría, como si fora o último día, contenta, feliz, sempre feliz, sempre contenta, e terá días malos tamén, digo eu. Sí, preocúpase polo vestuario, preocúpase por facer todo. Por dar a súa mellor versión. Sempre, todo, adicción e tal, dixo, que se entenda a falar, que hai, sabes, que hai que vocalizar, que non hai xente maior véndonos, que necesita escoitar. Bueno, eso, pensando máis nos demais, de feito, se pensas máis nos demais, eres máis feliz, eso sabes que é así. Que foi algo que che dixo algo algunha vez así de correxir moito, aparte deso de falar. Hai moita xente... Dixo algunha cousa que te fastidiara incluso? Non, porque indirectamente apoyoume o de falar eso, pausado, que se me entenda, explicar, comunicar ben. Ese foi o maior consello que me deu meu pai. Sí. Que maravilla. Pois parabéns, Ana, polo traballo. Gracias. Parabéns. E parabéns, Toñito, pola aventura que seguimos vivindo. Sí, a vida é unha grandísima aventura, sí, e mira, todos temos quería dicir isto que, para que un pouco dar esta mensaxe bonita, que decir, todos sabemos o que está ben, o que está mal, todos o sabemos, todos sabe que cando faz... Entón, non hai que contaminar o mundo con o noso egocentrismo, nin con falar mal de nadie, eso todo o mundo sabe. Pero a maiores, para ter realmente esa chispa, ter a capacidade de axudar os demais como fai ela, que é seu traballo, pero faino e con cariño, e pensar máis nos máis que nós mesmos, eu creo que ese é o que vai a marcar a diferencia de ser realmente feliz a non selo. Exactamente eso. Porque sí, é verdade, eso non quero poñerme intenso, pero pensar solo nun mesmo e ter a capacidade, e acabo xa, non quero poñer demasiado intenso nin romántico, pero ter a capacidade de perdonar é moi importante. Pois vamos a acabar da mellor maneira posible. Ana Geitos, vémonos a temporada que ven. ¡Ojalá! Vémonos a temporada. ¡Venga! Gracias. Land Rover